Boas, hoxe este vídeo vai ser tamén da historia da literatura galega, mas non centrándonos nun período ou nunha corrente ou xeración, senón nunha autora, concretamente en Rosalía de Castro, pertencente ao Rexurdimento galego. Este vídeo pretende ser un pequeno resumo, un achegamento á súa vida que creo que vos pode ser útil para as persoas que estades estudando esta etapa, é dicir, o Rexurdimento galego, ou para as persoas que simplemente vos interesades pola literatura galega. Rosalía de Castro naceu a comezos do século XIX, unha etapa que foi algo difícil para Galiza porque comezou a haber unha serie de crises que levaron a unha decadencia. Ademais, asistimos a unha gran perda do idioma, un gran retroceso con respecto ao castelán, que se consideraba unha lingua máis de prestixio. A mediados do século XIX, moita xente galega viuse forzada á emigración por cuestións de pobreza, de fame. E Rosalía nesta época naceu sendo filla dun crego e dunha fidalga, ou iso é o que se cree. Os cregos non podían ter descendencia, entón pasou a súa infancia no rural nunha casa coas súas tías que a coidaban. A súa educación, ser unha muller, foi mínima, non tivo o mesmo acceso que outros escritores homes da súa época, mais tivo unha bastante ampla formación cultural acudindo á Sociedade Económica de Amigos do País e ao Liceo de la Juventud, onde coñeceu a outros persoeiros como poden ser Pondal ou Murguía, que máis tarde acabaría casando con el. Entre outros motivos, pola profesión de Murguía, que xa era o seu marido, tivo que permanecer amplos períodos de tempo fora de Galiza, o que a levou a estar profundamente deprimida. Neste estado de tristura tamén influíron feitos como que se lle morreron dous fillos ou que a súa relación con Murguía cada vez empeoraba máis. Ao morrer foi enterrada no Panteón de Galegos Ilustres e pediu que se lle queimasen todos os seus escritos. Porén, só algúns deles foron queimados, o resto aínda os conservamos hoxe en día. Dentro da súa obra imos destacar dous libros, dous poemarios, que son Cantares Gallegos e Follas Novas. Cantares Gallegos foi publicado no 1863, o 17 de maio, data que máis tarde se tomaría como a celebración do Día das Letras Galegas, e pertence a unha etapa súa na que falaba máis do rural, dun xeito máis idealizado, e podemos dicir que era un pouco unha reacción contra o xa feito. Rosalía ao comezo non quería publicar esta obra, pero Murguía convenceuna e finalmente saiu a luz cun glosario ao comezo feito polo propio Murguía que incluía termos da zona de Padrón, de Compostela, de onde ela era, para facer máis doada a comprensión do libro en xeral. Ademais, ao comezo contaba cun limiar, unha especie de introdución que ia ser feita por Nicomedes Pastor Díaz, pero morreu uns meses antes de que a obra se chegase a publicar, así que tivo que facela a propia Rosalía. Nel fala principalmente de tres factores: o desexo de cantar a paisaxe e os paisanos de Galiza, explica un pouco que vai ser o libro aludindo ao intimismo, a paisaxe, as costumes, a explicación da obra como unha reacción á aldraxe que estaba sufrindo Galiza, principalmente por parte de Castela, e a defensa do idioma galego, que naquel momento, lembremos, estaba moi mal visto. Ela reclama que precisamos unha institución que asegure a súa supervivencia. Para compoñer os poemas que fan parte de Cantares Gallegos, Rosalía emprega varios métodos. Un deles é a paráfrase, é dicir, dar voltas sobre un mesmo motivo. Tamén outro método que emprega bastante e que lle dá un toque máis popular é partir dunha copla xa existente popular para desenvolver o argumento dun poema. En canto a estrutura, compre destacarmos que comeza cun poema no que invita a unha rapaza a cantar e remata con outro poema no que esa mesma rapaza manifesta que ela xa cantou. Porén, ao longo do libro non sempre é esta rapaza a que fala, non é sempre a súa voz a través da que se contan os poemas, senón que vai cambiando. En canto a lingua, é destacable o emprego que a autora fai de moitos diminutivos con un valor afectivo ou emotivo. En canto a métrica, xa dixemos antes que era un libro con un carácter bastante popular, entón a autora emprega arte menor, que era máis propio da literatura popular, e coplas populares, e formas máis populares, máis achegados o que se facía iso na literatura popular. En canto a temática, eu distinguiría 5 liñas. Primeiro, aqueles poemas costumistas que falan de costumes propias galegas e que normalmente están postos na voz dunha muller. Os poemas amorosos, que o eu lírico son personaxes populares que falan do amor dende unha perspectiva moi negativa, como algo que só leva á frustración, normalmente por non ser correspondido. Os poemas intimistas, que tratan fundamentalmente de sentimentos e que a voz que atopamos no poema ten moitos trazos autobiográficos, é dicir, trazos da propia Rosalía,
cousas que lle pasaron a ela, poemas social patrióticos, teñen unha liña máis de defensa de Galiza como patria, de denuncia, e que crean unha liña que perdurará ata os nosos días de denuncia social na poesía galega. E por último eu engadiría unha liña de outros poemas que comezan parecendo de denuncia, pero que máis tarde acaban sendo costumistas. Moita xente considera estes cantares gallegos como o primeiro gran libro escrito en galego e a Rosalía como a primeira gran intérprete en galego. É certo que este libro tivo unha gran importancia porque nunha época na que Galiza e o galego estaban tan mal vistos, este libro serviu para que o noso pobo se sentise identificado e que puidese recuperar un pouco de dignidade, establecendo unha denuncia contra as aldraxes que sufríamos. A outra obra máis importante ou que máis se destaca normalmente dentro da poesía de Rosalía é Follas Novas, publicada en 1880. Esta obra conta con dous limiares. O primeiro foi feito por Emilio Castelar, un intelectual da época. Mais eu do que vou falar e no que me vou centrar máis é no limiar feito pola propia Rosalía, chamado Dúas palabras da autora. Neste limiar breve no que anuncia un pouco que vai ser o contido do libro, Rosalía fala de como estes poemas foron escritos 10 anos antes, nunha parte da súa vida marcada pola negrura, pola súa débil saúde, e aquí xa podemos observar algúns trazos que van estar presentes ao longo de todo o poemario, que poden ser a sentimentalidade, a perspectiva feminina, o intimismo e a crítica como as liñas máis importantes. Ademais, a autora tamén especifica que este é un libro por e para os labregos, aínda que seguramente pola súa educación moitos non chegarán a lelo nunca, e tamén expresa un prexuizo lingüístico que ela mesma ten, que pensa que o galego só é útil para escribir poesía, que non serve, por exemplo, para facer ensaios. Dentro da obra Follas Novas é interesante destacarmos o seu título contradictorio, porque a pesar de que Follas Novas parece que vai transmitir frescura, ledicia, máis tarde se lemos algún dos poemas observaremos como está cargado de pesimismo. De feito ten algúns poemas chamados autoestéticos, é dicir, que falan sobre o propio poemario, nos que se explica esta contradicción entre o título e o contido do libro. En canto ás influencias que podemos observar, destacan principalmente dúas: influencias de Bécquer, das súas rimas intensas e breves, e influencias de H.G., que nos seus poemas, baixo unha apariencia popular, tiña unha gran carga emocional, intimista. E falando desta temática intimista que tan presente está en Follas Novas, podemos destacar varios subtemas, como poden ser a soidade, como o sentimento do que a autora está segura de que nada nin ninguén a conseguirá librar, a saudade como un sentimento universal que causa unha tristura sen motivo aparente, que parece que non sabemos explicar por que estamos tristes, a dor como algo inseparável ao ser humano, como algo sen cura. Xa estamos vendo que dentro desta liña intimista, en xeral en todo o poemario, Rosalía era moi pesimista, como dixeramos. Tamén fala do medo á felicidade, do sentido da escrita, por que escribe, para que serve eso que escribe. Tamén trata temas como a religión, reflexionando sobre a súa fe ou a ausencia de fe, de que hai despois da morte, ou do silencio de Deus mesmo. E un motivo moi característico de Rosalía é a presenza da sombra e das sombras. A sombra é un elemento que ten múltiples interpretacións, pero as máis aceptadas, as máis comuns a toda a xente, son como sombras do pasado, como a dor universal ou como a morte. E cando fala de sombras en plural, sí que hai máis consenso sobre que a autora se refería a iso, as sombras do pasado, ao pasado que lle atormenta e que atormenta a todo o mundo. Mas, ademais desta liña intimista que Rosalía desenvolve en Follas Novas, tamén aparecen outras, como pode ser a temática social. O eu poético preséntase como o voceiro das miserias do pobo galego e ademais aporta unha perspectiva feminina, algo non moi común nas nosas letras ata o momento. Tamén denuncia a opresión e a miseria e fala dunha desigualdade ante a que quere revelarse, que é a diferenza que existe sempre na sociedade entre os ricos e os pobres. Tamén dentro desta temática social, ademais de todas estas reivindicacións, oponse a emigración. Para ela era mellor quedar en Galiza pasando mal e pasando fame que emigrar e estar ben nunha mellor situación económica ou con mellores oportunidades. Ademais desta temática intimista, desta temática social, tamén topamos unha temática costumista, aínda que é moito menos común que no seu anterior libro do que falamos, Cantares Gallegos. Eu falaría ata dunha cuarta e unha quinta liñas, que son, por unha parte, o lirismo subxectivo. Aquí temos poemas aparentemente paisaxísticos que acaban falando dos seus sentimentos, das vivencias aflixidas que pasou, que moita xente interpreta e se teñen feito estudos sobre que son autobiográficos. E como quinta liña eu engadiría outra de
de outros poemas, que poden ser patrióticos, filosóficos... Ben, pois ata aquí chegaría o vídeo de hoxe sobre Rosalía, unha das 3 escritoras máis relevantes dentro do rexurdimento galego do século XIX. Este rexurdimento permitiu que a lingua galega recuperase presenza en moitos ámbitos, que se reivindicase despois dos séculos escuros nos que apenas fora empregada e se vira enormemente minorizada. Estes vídeos van ser un pouco máis breves porque prefiro facer un por cada autor ou autora, parándome un pouco nas súas obras máis relevantes ou que máis se acostuman a estudar, mais agardo que vos sexan de axuda igualmente. Repasemos, Rosalía fora unha escritora do rexurdimento galego que tiña dúas obras moi importantes, que eran Cantares gallegos do 1863 e Follas novas do 1880. Debemos lembrar que Cantares gallegos era unha obra moito máis costumista, con moito máis presenza de coplas populares, de literatura oral, na que reivindicaba o galego. Follas novas quizáis teña un pouco máis de temática intimista. O que sí considero máis importante que para repasardes, vos fixedes sobre todo nas liñas que desenvolven cada un dos poemas. E como digo sempre, isto é moito mellor vendo textos concretos, así que en canto remate de facer todos os vídeos de teoría, farei vídeos de práctica de bastantes libros dos que levamos vistos en todos os vídeos teóricos que levo feitos nesta canle, que non son poucos. Así que moitas grazas, un saúdo e deixo-vos por aquí un círculo no que vos podedes suscribir a miña canle, que é algo que me axuda bastante, e unha listaxe de reproducción coa literatura galega do século XX que entra na Sabao. Un saúdo e ata a próxima.